Ante a crise sanitaria provocada pola COVID-19, é importante non esquecer que hai moitas persoas que continúan loitando contra outras enfermidades. Por elo, o Concello de Cambados e a Asociación Cancro de Mama Metastásico leron un manifesto no Día Mundial desta enfermidade co obxectivo de remover conciencias e pedir ás administracións máis implicación na investigación desta doenza. A nosa enfermedade non é unha batalla, só camiñamos paso a paso vivindo cada instante. Por todo isto pedimos máis investigación para máis vida. Só con recursos para a investigación directa en metástasis poderase cronificar e algún día chegar a curar a nosa enfermidade. Entre todos podemos axudar a manter a esperanza e a ilusión para seguir vivindo con este obxectivo. O texto foi escrito por Araceli Ubiña, cabeza visible da asociación e lido no seu nome. Xa que me tocou a min, que polo menos que sirva para que non che toque a ti. Cronificar a enfermidade é un reto de todos. Non se trata de loita, trátase de investigación. Quero ver crecer os meus fillos, quero viaxar, desfrutar da familia, dos amigos, en definitiva, quero vivir. Por elo, dende o Concello de Cambados, apoiaron o acto para pedir ás administracións máis implicación na loita contra esta enfermidade. Pedir que haxa máis investigación para esta enfermidade, non? Porque a verdade é que é algo que todavía non ten solución, o índice de mortalidade é moi alto en mulleres que están en plena idade de madurez, entre os 35 e 50 anos, entón é algo que entre todos e entre todas debemos de pedir que haxa, como din as mascarillas, non? Que haxa máis investigación para que haxa máis vida. Ao acto asistiron máis dunha vintena de persoas e foi retransmitido por streaming a través das redes sociais do Concello e da súa canle de YouTube.